no.
Cada vez que beso contigo. Es la madre de la María Pereira. Categoría juvenil masculino que reciben nestes momentos a súa medalla ao premio o esforzo deportivo. Un forte aplauso. Segundo clasificado recibirán as medallas de mans de Freddy Bea, concelleiro de Deportes, a tripulación do Club de Remo Robaleira. Robaleira, segundo clasificado, subcampeón nesta categoría juvenil masculino, que reciben as mans, e ahora sí, pasamos co primeiro clasificado, que recibirán as medallas de Santi Meis, concelleiro do PSOE, e o trofeo como campeóns de mans de Daniel Catoira, xerente de Vitalden, a tripulación de Club de Remo Mecos. Remaban na casa, xa foron campeóns de España na categoría bateles e volven a gañar primeiro clasificado.